Continuamos agora coas experiencias da tarde. Como podedes ver no programa, van a ser dúas. Esta primeira, quisimos contar coas experiencias das bibliotecas escolares, tan importantes para nós, porque levan moito tempo traballando en estes temas e creemos que tamén poden ser de moita axuda. Luego en viaje. Moita axuda para aprendernos e para tamén colaborar, porque sempre a colaboración entre bibliotecas escolares e bibliotecas municipais pode dar os bons frutos. Por tanto, invitamos para esta experiencia a Isabel Meda, que é a responsable da Biblioteca Escolar do Centro de Educación Especial de Vilagarcía de Arousa. Ela fai moitas cosas na súa biblioteca, é unha biblioteca plenamente inclusiva, ou polo menos o intentan, e vai presentarnos a súa experiencia, tanto con clubs de lectura, e tedes experiencias moi importantes cos nenos que vais facendo, e tal, que tamén pode ser, pois, bueno, unha réplica para nostras bibliotecas. Boas tardes. Primeiro de todo, quero agradecer a organización que contara con nós para estar hoxe aquí presentando o traballo que facemos dende a Biblioteca do CE Vilagarcía de Arousa. Somos un centro de educación especial, somos un centro público que escolariza alumnado con diversidade funcional. Un alumnado que vai dende os 8 anos aproximadamente ata os 21 anos e que presentan plurideficiencias, presentan síndromes asociados, moitas necesidades específicas de apoio educativo, son alumnados moi dependentes, a súa maioría, pero tamén temos alumnados que son máis autónomos. Co cal temos un gran abano, un alumnado moi heteroxéneo. Alumnados que presentan niveis de competencia curricular moi diferentes. Temos alumnos que leen, alumnos que non leen, alumnos, polo tanto, con lectura por conta propia, alumnos con lectura por conta allea, alumnos que non falan, alumnos que falan, pero case todos comunícanse. E temos tamén unha biblioteca de nova creación. Se entendemos a biblioteca como un organismo vivo, podemos dicir que a nosa biblioteca naceu no curso 16-17, ten máis ou menos 3 aniños, e despertou dun coma, estáse aínda recuperando. Que pretendemos dende a nosa biblioteca? Pois achegarnos ao profesorado, pero tamén ao resto da comunidade educativa, e principalmente aos coidadores. Os coidadores no noso centro representan unha figura de apego moi importante para o noso alumnado. Hai coidadores que levan 18 anos no centro. Pretendemos, por suposto, achegarnos ás familias e, a través de todos estes axentes, achegarnos tamén ao alumnado. E que queremos achegar? Queremos achegar recursos materiais variados e adaptados ao noso alumnado. Equipamento técnico, unha colección variada e accesible, con lectura fácil, con contos que teñan pictogramas, audiolibros, todo eso que escoitamos durante todo o día. Queremos achegar tamén recursos organizativos ou formais, adaptando non só os espazos, estruturando os espazos, senón tamén os tempos e o funcionamento. Por exemplo, cos pasaportes lectores. E os tempos son tamén moi importantes creando rutinas. O noso cole precisa de moitas rutinas, que os alumnos acodan á biblioteca sempre á mesma hora, semanalmente, se pode ser, porque senón pode haber un caos. E despois queremos achegar tamén metodoloxías activas, apoiando e iniciando proxectos interdisciplinares. Queremos que o profesorado participe dun xeito colaborativo e participativo. E tamén seguimos e imos contar un poquinho que facemos. Creamos a nosa mascota que se chama Frida, facemos actividades variadas, participamos en clubs de lectura, formámonos e temos os blogs que poñen de relevancia a palabra visibilidade.
Frida supuxo a primeira etapa da nosa biblioteca. Frida é a velaíña que vive ali na Biblio, representa os libros, representa a lectura, representa todas as actividades que se orden da biblioteca. A súa expansión reflexa ademais a necesidade que teñen os nosos alumnos de reiteración das aprendizaxes. Eles aprenden repetindo e melloran repetindo. Realizamos actividades multisensoriais porque pensamos que a biblioteca debe ser compensadora de desigualdades e, ademais, debe de ofrecer oportunidade de crear, oportunidade de comunicarse, oportunidade de relacionarse, de experimentar. Como vedes, facemos un montón de contadas. O que máis nos gusta é disfrazarnos. Facemos contadas, traballamos coas mesas de luz, coa luz negra. Algúnas contadas implican que estamos pintando, que despois imos comer o que nos pintamos, como co conto do elefante Elmer. Traballamos co Kamishibai. Son actividades sempre multisensoriais, todo multisensoriais que poidamos. Participamos tamén en clubs de lectura. Por un lado está o Club de Lectura El Laberinto, que participamos coa asociación con eles, de Vilagarcía, a coordinadora é Sandra Toabada, que anda por aí. Participa con nós tamén neste Club de Lectura Fácil o IES Castro Alobre. Ao principio reuníamos todas as semanas, os xoves na Biblioteca Municipal de Vilagarcía. Pero, como o IES Castro Alobre non pode sair, non ten os espazos e os tempos, mellor dito, para poder asistir á Biblioteca Municipal, pois agora imos unha vez á Biblioteca Municipal de Vilagarcía e despois reunímonos ou ben no noso centro ou no instituto. Ademais, no noso centro puxemos en marcha o Club de Lectura Frida Callas, que ten dous grupos, un grupo de lectura, que chamamos así, no que participan rapaces, algúns len, outros non len, pero teñen unha alta comprensión, en principio. E despois temos o Club de Prelectura, que son rapaces que teñen unha lectura por conta allea e que moitos deles nin sequera teñen linguaxe oral. Parécenos tamén moi importante a formación. Se pensades que fai 3 anos na Biblioteca de Vilagarcía ou no centro de Vilagarcía a biblioteca era un cuarto apartado, escuro, onde había uns cuantos libros, gracias a esa formación, os encontros, os cursos que nos dan desde o CEFOR e desde o Centro de Formación de Recursos de Profesorado, pois pudemos avanzar. Temos unha guía que orienta o noso traballo. Ademais, atopamos ideas e a motivación para poder seguir traballando e para poder tamén orientar aos nosos compañeiros, os que vamos á formación. Fixemos 2 blogs, no que Frida tamén é quen firma as entradas, un deles é Frida Callas, que é o da biblioteca propiamente dito, e despois temos o blog do Club de Lectura Frida Callas, onde tamén poñemos entradas sobre o Club de Lectura El Laberinto. Para nós, unha biblioteca inclusiva é unha biblioteca que sirve para todo e para todos. E aí estamos todos, que non se ve moi ben, pois xuntos na biblioteca, despois dunha actividade. Para todos significa que os alumnos e as persoas con diversidade funcional teñen que ir á biblioteca e teñen que ir aqueles que se moven moito, aqueles que emiten sonidos, que non paran de emitir sonidos, aqueles que babean, aqueles que aletean, todos temos que ir á biblioteca e todos temos que ter cabida nesa biblioteca. E tamén quero destacar que no noso caso sí que as persoas acompañantes tamén se teñen que sentir a gusto e cómodas, porque son persoas moi dependentes, os nosos alumnos, e a maioría das veces van acompañados. E sós non van ir, o sea, lévannos. Co cal é para nós moi importante tamén que esas persoas se sintan cómodas na biblioteca. E iso para nós é inclusión. Nós entendemos a inclusión como un xeito de relacionarse.
máis alá de todos os xetos e adaptacións que podamos facer. E moitas gracias.